Que tal, saúdos? A Policía Local e a Garda Civil abren unha investigación para determinar as posibles causas do incendio de varios colectores do lixo situados en diferentes rúas da Pobra. Todo apunta a unha orixe intencionada. Vémolo de contado despois dos titulares. O Executivo de Boiro debate hoxe en pleno a aprobación inicial da RPT. O documento contempla a actualización e modificación das funcións dos máis de 200 traballadores do Concello. Tamén un incremento salarial que suporá un investimento de máis de 1 millón de euros. A ampliación do novo módulo da residencia de Amicos en Comoxo entrará en servizo a comezos do ano que ven. A Xunta inviste neste proxecto 1,2 millóns de euros. Esta mañá visitaba as instalacións a directora xeral de Persoas con Discapacidade. Esta mañá clausurouse en Ribadumia unha nova edición do Obradoiro de Impresión 3D Multicor impulsado pola Mancomunidade do Salnés. Forma parte do Programa Integrado de Emprego do Organismo Comarcal. Neste curso participaron 8 alumnos. O Pazo da Toxeiriña en Moraña foi o escenario elixido pola Deputación para a súa gala de turismo. É a primeira vez que se organiza nun concello do interior. O presidente da Deputación salientou o potencial tanto dos concellos da costa como dos do interior para atraer visitantes. Na gala tamén se conmemorou o 20 aniversario dos premios ICTET na provincia de Pontevedra, a que conta co maior número destes distintivos en España. E comeza a conta atrás para que Pontevedra celebre o Mundial Multiesport. Faltan exactamente 50 días para a que será a gran cita deportiva do ano en Pontevedra. Un evento que vai ter lugar do 20 ao 29 de xuño. Agárdase que nas probas participen máis de 4.000 triatletas procedentes de 50 países. E completamos portada cunha mala nova. A previsión de chuvia obriga a aprazar o Porto Novo Gastronómico que se ia celebrar esta fin de semana. A cita queda para os días 9, 10 e 11 de maio. Comezamos así as novas do día. A Policía Local da Pobra e a Garda Civil abriron unha investigación para determinar as posibles causas do incendio esta pasada madrugada de varios colectores do lixo situados en diferentes rúas da vila, en Díaz Rábago, en Castelo e María Mariño. Foron un total de 6. Persoal do Parque Provincial de Bombeiros de Ribeira foi o encargado de intervir na súa extinción para evitar a propagación do lume a outros elementos próximos e restablecer a seguridade na vía pública. Todo apunta a unha orixe intencionada, desta circunstancia de que esta non é a primeira vez que se producen este tipo de sucesos, polo que as autoridades locais decidiron investigar para tratar de dar co posible autor ou autores dos mesmos. O Executivo de Boiro debate hoxe en pleno a aprobación inicial da RPT. O documento contempla a actualización e modificación das funcións dos máis de 200 traballadores do Concello, así como o incremento salarial que suporá un investimento de máis de 1 millón de euros. Tras un longo proceso de negociación, o Executivo de Boiro conseguía sacar adiante a proposta de modificación da RPT co apoio maioritario dos traballadores. Quero recalcar que este traballo foi gracias ás reunións mantidas cos traballadores. Reunínme directamente con cada departamento deste Concello para escoitar as súas demandas, para escoitar como se traballaba de primeira man, para que esas fichas nas que se reflexa a súa actividade diaria quedara ben reflexada ou da mellor maneira posible. E gracias a esas reunións se mellorou o documento que había, tanto económica como nas funcións que habíamos feito hasta ese momento. O documento contempla a actualización de funcións con respecto á anterior relación datada en 2006 e un incremento salarial para todos os empregados municipais que suporá un investimento de máis de 1 millón de euros. Falando dunha relación de postos de traballo do ano 2006, anterior á entrada en vigor do Estatuto Básico do Empregado Público, donde se implementou nestos anos a Administración Electrónica, o Esquema Nacional de Seguridade,
legislación sobre protección de datos e, bueno, os concellos fomos asumindo e metendo aplicacións de xestión administrativa. O que se fai con esta RPT é adaptar toda esa legislación, pois, bueno, ás relacións de postos de traballos e, bueno, como dicía ela, pois, facer cada ficha de cada un dos postos e actualizalos e ver as funcións que teñen que facer cada dun deles, non? En esa relación de postos de traballo, pois, se mira o número de efectivos, o organigrama, os requisitos das funcións, bueno, e se as retribucións son adecuadas a esas funcións que fai cada un dos traballadores. Bueno, como consecuencia desta nova RPT, pois hai unha evolución normativa e o que se vai traducir nun incremento de funcións por parte do persoal, tamén a necesidade de novas competencias que teñen que adaptarse aos novos traballadores, e todo iso vai facer énfasis na mellora da atención cidadá, como non podía ser doutra maneira, non? Tras a aprobación inicial do documento, ábrese un período de exposición pública para a presentación de alegacións. No caso de non recibir ningunha, quedará aprobado definitivamente no prazo dun mes. Esta mañá o Concello de Vilanova daba conta dos investimentos que van facer a través dos fondos do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra. Van destinar máis de 150.000 euros para o arranxo e mellora da rede viaria municipal. Un plan, explicaban hoxe, que actuará en todas as parroquias do municipio. La red viaria de Vilanova de Arousa, yo creo que hoy en día, después de años de esfuerzo, está de notable alto. Siempre hay cosas que hacer, porque todos los años se va deteriorando. Para el año tenemos previsto unas actuaciones ya mayores, incluso con algún vial de nueva apertura que es necesario, pero bueno, este año, repito, no está incluido aquí, que va a mayores, la compra de terrenos para ampliar algún vial, o sea que al final la inversión debe ser sobre 220.000 euros. E saiban tamén que o Pleno de Noia aprobou por unanimidade a municipalización do Servizo de Axuda no Fogar. Foi a través dunha moción presentada pola Marea Cidadá por vía de urxencia, despois do rexeitamento de incluíla na orde do día dos plenos de marzo e abril. A pesar da falta de capacidade do Concello para asumir a xestión directa que alegaban os grupos de goberno, finalmente tanto o PP como o Noia apoiaron a moción, que foi aprobada por unanimidade. Ademais de iniciar os trámites técnicos e administrativos, aprobouse un calendario con prazos definidos para levar adiante o proceso no que se garante ademais a participación activa das traballadoras. Na súa liña de estreitar lazos con outras entidades, a Asociación de Empresarios de Ribeira acaba de presentar unha nova colaboración co colectivo de taxistas. Uns 20 profesionais deste ramo pasarán a formar parte da patronal, beneficiándose das campañas e vantaxes dos socios. A Asociación de Empresarios e a Asociación de Taxistas de Ribeira facían oficial a súa nova colaboración, polo que os 20 profesionais que integran esta entidade veñen de asociarse á patronal. Os taxistas se unen tamén, digamos, con nosa asociación para poder seguir traballando un pouquiño no que é a línea que desde a asociación estamos levando a cabo para seguir apostando por Ribeira, dinamizando Ribeira, non? No noso sentido, agradecerlle a Raquel a súa implicación tamén con nós, máis ou menos nos reunións que mantuvemos, pois un pouquiño levamos as mesmas líneas que levamos desde a asociación, cos proxectos co que queremos levar a cabo, e, bueno, para nós é unha satisfacción máis que outra asociación se integre con nós. Entón, en ese sentido, pois están abertos a participar de todo o que desde a asociación levamos a cabo, igual en campañas, en todos os beneficios que nós lle podemos trasladar. Estamos, todos os compañeiros decidimos asociarnos aquí ca Asociación de Empresarios de Ribeira, pois para levar un pouquiño mellor e a ver se intentamos que Ribeira surja un pouquiño máis para arriba, porque está isto, pero bueno, vamos a intentalo. A ver no que nos axudan eles, no que podemos axudar nós. O obxectivo é establecer novas liñas de colaboración que contribúan ao dinamismo económico do municipio en beneficio de todos os sectores profesionais, tal e como xa fixeron recentemente coa Asociación de Comerciantes da Praza de Abastos. Paso de pouco tiempo, veo que a Asociación de Empresarios va engordando día a día. Hace unos días estábamos aquí con la Asociación de Placeros, ¿no?, del mercado municipal, que formaban ya parte
de la Asociación de Empresarios, con lo cual yo también como concejal del mercado pues me congratulaba y me alegraba que eso fuera así, y hoy pues los taxistas pues también, las asociaciones cuanto más integren, cuanto más sean más fuertes, pues siempre podrán llegar a más, y siempre es mejor asociaciones grandes que no pequeñas. O Concello de Pontevedra segue ensinando ao mundo o seu modelo de cidade. A semana que ven o alcalde vai viaxar a Alemanha para ofrecer unha charla na Universidade de Heidelberg. Lores tamén vai manter unha reunión co alcalde desa cidade. Dentro de unha programación que teñen, este semestre destinan a mobilidade sustentable e, polo tanto, nos invitaron a dar unha charla na universidade que vai a ser o luns día 5, sobre o modelo urbano de Pontevedra, de unha cidade pensada para as persoas, vale? Ao mesmo tempo, a universidade tamén contactou co Concello de Heidelberg e eu a ter unha entrevista tamén o martes pola mañán co señor alcalde durante un certo tempo para comentar con técnicos municipais e comentar o modelo urbano e intercambiar experiencias. A directora xeral de Persoas con Discapacidade desprazouse ata o centro residencial de Amicos en Comoxo. Ali teve ocasión de supervisar o avance das obras do novo módulo da residencia nas que a Xunta inviste 1,2 millóns de euros. Amicos traballa na mellora das súas instalacións coa ampliación do centro de día e da residencia de Comoxo, que avanza cara a un novo modelo con maiores prestacións para os usuarios. A nosa residencia tradicional eran de habitacións dobles, vamos a facer a experiencia de habitacións individuales e, se funciona ben, vamos a transformar todas as habitacións dobles en individuales. Non se trata de ser moi grande, sino de ser mellor e chegar a novas persoas. A idea é que sean 30 novas plazas, pero vamos a ir vendo como configuramos isto. Vale? E esta é a clave. A clave é, ademais de crear novas cousas, evolucionar as que temos tradicionalmente cara aos mellores servicios, mellor calidad e, sobre todo, mellor atención para as persoas, que se sintan moi cómodos e que sea o servicio máis similar ao que pode ser dun fogar. De feito, esta é a idea que nós queremos de futuro, é Fogar Amicos, é dicir, que sea o máis similar a unha casa. A directora xeral de Persoas con Discapacidade da Xunta visitou esta mañá as obras do novo módulo, no que a Administración Autonómica investiu 1,2 millóns de euros. Ademais do avance dos traballos, Begoña Beijón coñeceu de primeira man as actividades que se realizan no centro de día e nos talleres ocupacionais, así como os programas que ten en marcha a entidade e que lle fixeron merecedora de 2 premios recentemente, tanto a nivel estatal como europeo. Unha entidade de referencia non só a nivel comarcal, sino atrevo-me a decir que tamén a nivel autonómico, e non só nós o vemos así, tamén o ve así o Ministerio. A proba está neste premio de activistas do futuro que lles veñen de entregar, e tamén o ven así a nivel europeo. Entón, eu creo que, estes 2 premios son unha mostra do que é Amicos, do que Amicos aporta á sociedade. Amicos non é só unha referencia a nivel de cuidados, sino é moi importante tamén a nivel da integración das persoas con discapacidade no seu entorno, na súa comunidade. Eu creo que ninguén concibiría agora o Barbanza sin Amicos. Sería inconcebible sin os seus usuarios, sin o labor que fan a nivel medioambiental, a nivel comunitario, a nivel de integración. Entón, para nós é un orgullo e vamos a seguir apoiándoos. Estamos apoiando ahora mismo coa ampliación desa residencia que moi prontiño vai estar lista. Estamos apoiando a través de programas, a través do IRPF, e imos a seguir facendo cada vez con máis intensidade se é posible. Na actualidade, Amicos conta con máis de 70 empregados que prestan servizo a un cento de persoas de toda a comarca. Tan só na residencia conviven preto de 40 usuarios que contan con todo tipo de servizos que se verán mellorados con esta ampliación que poderá entrar en servizo a principios do ano que ven. Esta mañá clausurouse en Ribadumia unha nova edición do Obradoiro de Impresión 3D Multicore impulsado pola Mancomunidade do Salnés. O Obradoiro forma parte do Programa Integrado de Emprego do organismo comarcal que busca dotar a persoas desempregadas de habilidades altamente demandadas no mercado laboral. Neste curso participaron 8 alumnos que aprenderon a crear prototipos e obxetos en múltiples tons. Este Obradoiro busca proporcionar ao alumnado coñecementos técnicos ao tempo que se fomenta a creatividade e a innovación nas súas respectivas áreas laborais. Esta acción formativa da Mancomunidade tivo unha duración de 80 horas repartidas en teoría e práctica.
sector industrial, sobre todo, é algo moi importante, e hoxe pois producir a veces pezas moi concretas e moi a veces complexas e a veces incluso económicamente pois cun importe pois moi elevado, pois ao final pois esta impresión 3+D pois nos axuda precisamente a ser máis competitivos na produción de posibles pezas, materiales, e ao mesmo tempo tamén nos axudan a ser máis competitivos para as empresas. Estamos eso, con un nivel basiquiño de todo, porque algúns si tiñan algunha idea, algúns iban un pouquiño máis avanzados, outros non tiñamos idea de nada desto, metémonos así un pouco a probar. Eu creo que a toda a clase lle gustou bastante o tema, a profesora daba a mitad da clase teoría e a outra mitad facíamos prácticas, e entonces era bastante entretenido e lo motivábate a vir día a día a clase. Fomos intercalando entre, por exemplo, facer moldes, facer mesmo figuras, crear as nosas propias figuras, e para que todos estuviéramos nun mesmo nivel empezamos nun programa bastante básico para crear figuras en 3D, e despois xa pasamos a un programa máis profesional, que isto despois nos pode axudar a nivel laboral se nos contratan para xa ter uns conocimientos dun programa que se poida usar nunha empresa. E máis de 70 postos van participar no Maio Vintage de Boiro, que se celebra este sábado. Imos cos detalles despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Pazo da Toxeiriña en Moraña foi o escenario elixido pola Deputación de Pontevedra para a súa gala de turismo. É a primeira vez que se organiza nun concello do interior, na liña da campaña deste ano na que se está a promocionar dende o organismo provincial o turismo do interior da provincia. O presidente da Deputación salientou o potencial tanto dos concellos da costa como dos do interior para atraer visitantes. Tamén o trato extraordinario e de calidade dos profesionais do sector turístico para conseguir que os turistas sempre volvan, en referencia á campaña Cando Volves. Na gala tamén se conmemorou o 20 aniversario dos premios SICTET na provincia de Pontevedra, a que conta co maior número destes distintivos en España. De feito, foron protagonistas tamén as empresas da provincia que conseguiron este distintivo de calidade turística. Máis de 320 estabelecementos e empresas tedes recoñecida a vosa excelencia a través do selo SICTET, que precisamente cumpre 20 anos. E aquí, pois, as Rías Baixas é a provincia que máis distintivos SICTET ten de España. Por iso que estas palabras miñas só poden rematar dun xeito. Grazas. Grazas porque estades mantendo as Rías Baixas nun eslabón moi alto durante tanto tempo. Descubrir un destino pode ser mérito do territorio, pero volver sempre é grazas ao sector que converteu aquela primeira vez en algo único. Comeza a conta atrás para que Pontevedra celebre o Mundial Multiesport. Faltan exactamente 50 días para que será a gran cita deportiva do ano en Pontevedra. Un evento que vai ter lugar do 20 ao 29 de xuño. Agárdase que nas probas participen máis de 4.000 triatletas procedentes de 50 países. Canda eles, a previsión é que a Boa Vila reciba entre 12 e 15.000 persoas que se hospedarán non só na cidade, senón tamén en toda a súa contorna, co impacto económico que vai ter para as Rías Baixas. Esta mañá, no acto de descuberta dunha pancarta na Casa do Concello, o alcalde insistía no revulsivo que supón este Mundial Multiesport para Pontevedra. O tempo, Lores destacaba a gran cantidade de xente entre profesionais e voluntariado que se vai mobilizar para que o evento sexa todo un éxito. Hai moitísima xente que colabora para que Pontevedra sexa a capital do triatlón, non? A capital do Estado e a capital, eu creo que do mundo, non? Porque non hai ningunha cidade que teña feito máis que unha proba do Campeonato do Mundo, e nós vamos pola terceira e po ano que ven faremos a cuarta, non? A gran final das series mundiais, non? Temos unha ventaxa tamén, que aquí está adestrando con Xavi Gómez Noia o equipo olímpico, o futuro equipo olímpico español, a selección española de triatlón,
e iso dalle tamén un plus de importancia, somos por organización de eventos, pero tamén porque acollemos a todos os triatletas que son máis internacionais e de futuro, non? Seguimos en Pontevedra, a cidade vai acoller o 16 e 17 de maio a 7ª edición do Congreso Fluor centrado no marketing e na comunicación digital. O Congreso acollerá a expertos en comunicación, marketing ou publicidade. O evento está organizado polo Clúster de Comunicación de Galicia e na pasada edición reuniu a máis de 600 profesionais. El año pasado fuimos conscientes de que Pontevedra y Fluor estaba siendo un evento que estaba traspasando Galicia. Nosotros en el clúster y a través de las empresas de publicidad que estamos en eventos fuera de Galicia, en Madrid, Barcelona, en País Vasco hemos estado recientemente, Fluor está empezando a ser conocido fuera de Galicia y eso nos llena de orgullo y que conozcan Pontevedra de esta forma, ¿no? Este año tenemos, como todos los años, una edición de día y medio, 15 y 16 de mayo, y vamos a tener más de 30 ponentes entre conferencias, mesas redondas, talleres y entrevistas. Como ponentes más importantes, como ponentes confirmados, hoy colgamos el programa en la web del Congreso, en congresofluor.com, pues vamos a tener a Laureano Turienzo. Laureano Turienzo es una de las personas más importantes del mundo del retail a nivel mundial. En novo circuito do Rías Baixas Film Fest, a Deputación de Pontevedra presentou o programa deste 2025 do que forman parte os 6 grandes festivais audiovisuais que se organizan na provincia de Pontevedra. Entre eles son Novos Cinemas de Pontevedra ou o Curtas de Vilagarcía. O organismo provincial apoia económicamente estes 6 festivais con 170.000 euros este ano. Ao mesmo tempo, a través desta marca Rías Baixas Film Fest, gañan visibilidade e proxección. Queremos reafirmar o noso compromiso con todos e cada un deles, queremos reafirmar o noso compromiso co sector audiovisual, unha das industrias culturais máis potentes a día de hoxe, non só na provincia, sino tamén en Galicia, en España e no marco internacional. Aí está o sector audiovisual galego cada vez con máis forza, con máis recoñecemento e con máis protagonismo. E por iso, dende o mes de maio ata o mes de decembro, ábrese un calendario no exercicio 2025 de todo un circuito que conta coa colaboración económica da Diputación. A Concellería de Cultura de Noia desenvolverá un ano máis a súa Semana da Historia, este ano co título de As Portas do Mar. Será do 3 ao 10 de maio no Teatro Coliseo Noela. O programa deseñado para esta edición, a número 12, incluirá diversas ponencias a cargo de reputados historiadores e investigadores. A Concellería de Cultura de Noia organiza un ano máis a Semana da Historia, que chega este ano a súa 12ª edición. Desenvolverase do 3 ao 10 de maio no Teatro Coliseo Noela. Baixo título nesta ocasión de As Portas do Mar, as xornadas porán en valor distintas áreas como poden ser a historia, a arte ou a música, entre outras. Donde se van a tocar diversos temas durante 7 días, unhas xornadas que se celebran no Coliseo Noela. E como dicía, para nós é algo, penso que das actividades máis importantes que podemos celebrar, non? Nesta ocasión, o lema As Portas do Mar é destacar esta importancia que tivo Noia durante a Idade Media, durante a Idade Moderna, en relación co mar, porque era un lugar onde afluían os peregrinos dende o norte, e en Noia había varios hospitais, e Noia tivo unha impronta moi importante en relación co mar. Ademais das ponencias, o programa completarase tamén con outras actividades, entre as que se atopan varias actuacións. O sábado 3, na xornada inaugural, coa actuación da Escola de Danza Oitos, e o mércores 7, cun concerto de Esperanza Mara e o Grupo Aslens, con cancións inspiradas nos sons do mar. E invitar a todo o mundo para que participe en estas xornadas, nas que todos aprendemos moito, que, bueno, están moi ben pensadas, xa simplemente o nome, non? As Portas do Mar, eu creo que xa é moi representativo do que é o noso concello, buscando ese mar, pero tamén falando sempre da historia. Máis de 70 postos participarán no Maio Vintage de Boiro que se celebra este sábado. Trátase dun evento que busca dinamizar o tecido económico e cultural da vila con actividades para todos os públicos.
O Concello de Boiro celebrará este sábado a 12ª edición do Maio Vintage, unha festa de primavera que contará este ano con máis de 70 postos. Dunha festa de primavera que mostra da viveza que ten Boiro. Boiro ten unha viveza enorme en moitos sentidos, no sentido comercial, no sentido cultural, no sentido social, tamén no deportivo, noutros eidos, e esta festa creo que é, como outros momentos do ano, donde vemos que Boiro é un pobo moi vivo, moi dinámico. Nos calculamos que máis de 3.000 persoas se moven ao redor da Rúa Peonil de outros lugares, pero sobre todo ao redor da Rúa Peonil ese día. Cas características que compoñen esta festa sempre, non? Que son, pois como digo, a creatividade, a viveza cultural e social que ten o noso pobo, a artesanía, toda a xente que pon posto, que expresa a súa creatividade. Tamén hai concertos, hai DJs, hai teatro, hai unha programación infantil. Nos parece importante sinalar que as familias poden acudir a esta festa porque é unha festa para todas as idades, para todos os públicos. O evento, que se desenvolverá a partir das 11:30 da mañá, dá inicio á programación cultural da época estival. Dende a organización fan un chamamento á participación animando aos veciños a caracterizarse segundo a temática desta edición. Primavera, maios, comercio local, música, arte, creatividade, cultura e veciñanza, eso é o que é o Maio Vintage, convertido nunha festa, na que invitamos e animamos a que toda a participación da xente de Boiro e dos arredores pois veñan o 3 de maio a disfrutar con nós, que se caractericen. Este ano pois a festa vai un pouquiño nos anos 2000, dos 90, 2000, así que tendes un amplo abanico aí para vir caracterizados. Nada, como presidente da asociación da AVE, pois tamén animar a todos os comercios, a hostelería e a todas as empresas a que, pues podan quitar un perchero fora, que podan animar, que podan participar e lle den vida ao Maio. Ademais do Concello, a iniciativa conta coa organización da Asociación Creaturas, Ámbar, Cruz Vermella e Voluntariado Turbina. E a Concellería de Festexos de Ribeira organiza unha nova edición do Rúas Musicais. A cita vai ser este xoves, 1 de maio, coincidindo coa xornada festiva. Para ese día programáronse 2 concertos, un de Lau Pan y Canela ás 7 da tarde na Bermutería Taguenata e outro de Loren na Praza Terual ás 9:30 da noite. Aínda que nun principio esta edición do Rúas Vivas ia celebrarse en Semana Santa, o mal tempo obrigou a pospoñela e ter que buscar outra data. A Concellería de Festexos decidiu finalmente organizala este vindeiro xoves, 1 de maio, coincidindo coa festividade do Día do Traballo. Serán 2 concertos, un de Lau Pan y Canela ás 7 da tarde na Rúa Méndez Núñez, a carón da Bermutería Taguenata, e outro de Loren na Praza Teruel ás 9:30 da noite. Este xoves 1 de maio, que é o Día da Clase Traballadora, para conmemorar e para celebrar ese día por parte de todos os veciños de Ribeira, dende a Concejalía de Turismo propoñemos que se celebren estes 2 concertos para que tanto os artistas como para os locales non se vexan descolgados pola mala suerte de que o tempo non lles permitiu facelo. Tocará en primeiro lugar Laura Pan y Canela no Taguenata da Bermutería ás 7 da tarde e a continuación Loren na Praza de Teruel. Dende o Concello destacaron este tipo de iniciativas que buscan dinamizar a economía local, o tempo que promocionar os grupos locais. 24 colexios de toda Galicia, sumando uns 2.000 nenos e nenas, daránse cita nunha nova edición do Encontro da Francofonía que acolle Vilanova de Arousa. Na iniciativa, que se vai celebrar o luns e martes da semana que ven, tamén participan 3 centros do propio municipio. Van a venir máis de 2.000 alumnos, porque son 24 centros, muchos de ellos traen máis de 2 autobuses. Entonces, a ver cómo nos las arreglamos tantos en Vilanova, pero bueno, espero que los centros nuevos les guste tanto Vilanova como a los anteriores, que siempre han repetido la experiencia. El lunes iremos al catamarán, que claro, muchos del interior no han visto nunca bateas, y entonces empezaremos con el primer grupo de catamarán, que cada 3-4 centros, y luego salen del catamarán y van al museo de Valle Inclán. Seguimos. Palestina será o país convidado ao Salón do Libro de 2026 de Pontevedra. A cita vai se celebrar durante o mes de marzo do ano que ven, pero o Concello quixo adiantar a súa presentación pola elevada participación dos centros educativos neste evento. A música será o tema central dunha edición tamén moi reivindicativa a prol dos dereitos do pobo palestino.
Sempre o país convidado buscamos unha lingua, unha literatura, unha cultura da que poidamos aprender. En este caso, a cultura en lingua árabe, que falan máis de 500 millóns de persoas no mundo, unha literatura riquísima con máis de 1000 anos de antigüidade e, por suposto, un pobo como pode ser a nación palestina que está sufrindo un auténtico xenocidio por parte do Estado de Israel. E por iso queremos que Palestina sexa este ano o país convidado. Moitos concellos da nosa contorna reciben este xoves a primavera coa festa dos maios, é o caso do Concello de Poio. Vaise celebrar neste día 1 dende as 11 da mañá na Praza do Mosteiro. Trátase dunha das edicións máis participativas, cun total de 14 creacións, cheas de cor, vexetación e, por suposto, música e sátira. Xa pola tarde, os maios trasladaránse a Combarro ás 5 para participar na mostra organizada polo Ateneo Corredoira na Praza da Chousa. O Concello de Poio repartirá preto de 5.500 euros en premios. Durante a deliberación do xurado inclúese tamén unha actuación musical da man de Vides Novas. Esta edición servirá ademais para homenaxear a Antonio Buceta, veciño de Liñares, unha decisión que foi unánime entre o Concello de Poio e os colectivos. Deste xeito, poñerán en valor a súa contribución nas últimas décadas a recuperar, difundir, conservar e expandir a tradición dos maios dentro e fora do municipio. Unha edición que podemos presumir de ser unha das máis participativas que se ha realizado na historia do noso Concello, con máis de 14 maios, e tamén este ano vai a servir de homenaxe a Tucho Buceta, en este caso que foi elexido de forma unánime por todos os colectivos, cando se fixo en este caso a reunión para a organización da edición deste ano da Festa dos Maios, e de forma unánime foi a persoa que saliu elexida este ano para facer homenaxe e sobre todo para recoñecer a súa labor na festa do que é os maios en Poio. E durante esta semana a danza está sendo protagonista en moitos lugares. Coincidindo coa celebración do seu Día Internacional, organizáronse moitas propostas de baile. Por exemplo, diante da Deputación de Pontevedra. Ali os bailaríns Siria Busquets e Adrián López interpretaron a peza O pasar pola fenda dos coreógrafos Paula Morejón e Adrián López. Unha proposta a que asistiu como público o alumnado de quinto de primaria do Colexio Froebele, onde tamén se deu lectura o manifesto do Día Internacional da Danza. Con estas imaxes rematamos por hoxe. Mañá celebramos o Día do Traballo, pero venres aquí estaremos coas novas. Estamos entrelazados con todo o que nos rodea. Calquera cousa que fagamos acabará afectándonos a nos mesmos. E se entras en guerra contigo mesmo, estás condenado. Que non podamos ver non significa que non exista. Que ocorre se as respostas están fora do marco de referencia establecido? Dase un cambio de paradigma. Estes paradoxos dan paso a un estado de confusión. É nese instante onde todos os camiños son posibles. Necesitamos ese instante de creatividade. Evitaremos así vivir verdades que se van heredando.